O ribeirense José Antonio Pérez seguirá 4 anos máis ao fronte das confrarías galegas. Pérez sinala que con todos os frontes que ten abertos o sector está a pasar o seu peor momento. No 2018 botou a andar o camiño de José Antonio Pérez, patrón maior de Ribeira, ao fronte da Federación Galega de Confrarías. Agora, 4 anos despois, Pérez seguirá encabezando os pósitos galegos xa co bagaxe adquirido nos últimos tempos. O balance que podemos facer é máis ben en positivo, non? A verdade que traballamos bastante porque aí todo son problemas, todos os días son problemas que van surgindo a través do sector. E despois, bueno, coincidenos tamén anos moi complicados polo tema da pandemia, non? Aí xa tuvemos que cambiar o sistema de traballo, non podíamos ter as reunións que non queríamos ter, tanto co sector como nos ca ejecutiva, pero, bueno, a través de videoconferencias e a través de algunhas reunións que podíamos facer, pois fomos levando todo para adiante, sacando para adiante todo, non? Uns anos nos que as dificultades e os problemas para o sector foron continuos. Por iso, Pérez afirma que esta época é a peor que se recorda na actividade. A peor época que nos encontramos ahora a finales destes últimos 4 anos e a principios deste ano que vamos a empezar agora, e desta legislatura que vamos a empezar, para min eu penso que é un desperiño, non? Estamos falando xa que estamos en problemas co tema levamos tempo co tema de reglamento de control, que estamos cos trélogos agora, estamos con aquelas 74 zonas de pesca que se nos cerrou aos caladeros ou ao sector pesquero para poder faenar. Estamos falando dunha avalancha que se nos están presentando polo tema dos eólicos marinos nas nosas plataformas de pesca máis importantes que temos, e, bueno, infinidade de cousas, non? E ainda non fomos capaces tampouco, temos en medias o tema de reconocer as cofradías como organización de produtores a nivel europeo. Algo que agora mesmo se atopa nun punto morto, pero que Pérez considera esencial polo papel das confrarías e pola súa xestión, na que se inclúe a parte social e a empresarial, ademais de outras cuestións que intentarán solucionar dende a Federación Galega de Confrarías, polo que o 2023 preséntase movido. A verdade que estamos vendo que se nos ten moi pouco conto ao sector, non suelen, tanto en Europa como en outros sitios, non suelen escoitar moito ao sector, o que lle dicimos o propio mariñeiro, que é o que traballa en esas cousas, é o que sabe como están as cousas. Eles mesmos, agora mesmo, Bruselas non está escoitando nin ao IOO, nin aos científicos, nin a nadie, só están gobernando partidos ecologistas, máis ben os ecologistas, os ONGs, todo pensando en verde, pero non miran tampouco a parte socioeconómica do que ten o mariñeiro, non? De que é do que vivimos, é do que hai que alimentar a población, non? O primeiro que se enfrontarán no novo ano é o reparto de cotas para as embarcacións, algo que comezarán a facer antes de que remate o ano. Unhas especies pois si aumentaron, como na merluza, en outras partes, pero creúsenos uns grandes problemas no tema do xurel na octava C, iso sí que é un gran problema, porque hai moita pesquería, moitas embarcacións, moitas familias que viven deso, e, bueno, aparte deso, outras cousas que se está debatindo tamén moi importante hoxe en día en Bruselas agora é o tema do reglamento do control, non? O que para a pesca de baixura. E, bueno, por suposto, o tema de eólicos marinos, que non damos crédito a tantas avalanchas. É certo que hai zonas que se entregaron ahora mismo, estamos revisando o tema dos point, onde van a ser as zonas que se poden montar os eólicos, pero, bueno, estamos nuns debates, nun tempo que estamos alerta por todo. Pérez lamenta que nos últimos tempos non haxa unha boa nova para o sector, polo que celebra que ata agora os traballadores do mar conten con saúde, xa que afirma que do resto teñen enfrontamentos e problemas por todo. Estamos aí metidos, a verdade que se formou a través da Consellería a asociación do tema de Rede Mar, que estamos científicos, universitarios, estamos o sector pesquero, Consellería e toda a clase de biólogos, para intentar mitigarmos moitísimos problemas que temos que non sabemos onde veñen, non? Como é a falta de marisco, a falta de no que nas rías, tanto dunhas especies como outras, e, bueno, creemos que a través de aí, entre todos, pois podamos mitigar un pouquiño e saber, polo menos, para atacar estes problemas de onde ven o problema, non?